O Obradoiro coñeceu en Miribilla o sabor da derrota esta temporada. E este tivo gusto 12 no primeiro cuarto. Ben liderados por Cotas, 5 asistencias e apuntalados polos 7 puntos de Nau. Obradoiro chegou a mandar por 6 e pechou o cuarto 3 arriba, 19-22. Pero aí tamén comezou a vinagrarse o partido, coa lesión nun nocello de Down. Mais a desfeita, de verdade, chegou no segundo acto. Bilbao pasoulle por riba, a segunda unidade do Obra. Nin intensidade, nin rebote, nin defensa, nin ataque. Cun desatado Brown, os vascos acumularon un parcial de 28-12 e marcharon 13 arriba ao descanso. O segundo tempo foi un querer e non poder. Cando buscaron por dentro con Virutis, toparon con Balvin e por fuera gañou o duelo Bilbao con Russell e Hackanson. A salientar o partido de Hackanson, 12 puntos e 10 asistencias para 24 de valoración. Un pesadelo. E aínda que Obra chegou a poñerse a 6 ao final do terceiro cuarto, acabaría por perder por 18 de diferenza. 99-81. Robertson deixou 17 puntos e o choque, o primeiro triunfo de Bilbao esta campaña.